Veremos agora os datos, exactamente por que no ano 2025. Dis, bueno, por que será? Dura máis o amor? Home, eu quero pensar que sí. Spoiler, non. Ai, Mira por aquí. Non meu ten Deus. nada que ver co amor, porque o amor dura o que dura, pois é así. Mira, destes son os motivos principais. E o primeiro, eu creo que é especialmente doloroso. Falamos de motivos económicos, claro, porque poñerse a vivir só, tal e como está o prezo da vivenda, os alugueiros non todo o mundo pode, así que hai matrimonios que aguantan simplemente porque non se poden permitir vivir separados nun teito separado. Outra razón importante está nos fillos. Moitos matrimonios aguantan precisamente pois pola estabilidade dos fillos. Son ainda moi pequeniños, son adolescentes, queren nos protexer e prefiren aguantar a pesar de todo. E tamén hai quen prefire aguantar a situación por non perder estatus social. Hai matrimonios que teñen unha posición social e din que se divorcian, pois poden a perder. O que está claro é que nos divorciamos menos, Rocío? Bueno, ou divorciase quen está casado. É verdade. Claro. Nós non estamos Non nos nesa pillan, tesitura. non nos pilla. Pero é verdade que baixaron os divorcios. Nin máis nin menos que un 20% menos que outros anos. É moito ollo, porque ademais hai dous momentos críticos do ano, que son as vacacións de verán. De verán. E despois están as do Nadal. E parece que este ano, oye, as parellas resististes menos as 854 que pedistes xa os papeles da separación. Din os expertos en relacións matrimoniais que hai dous momentos do ano nos que o divorcio planea sobre unha parella. Pois os abogados de divorcio sabémoslo ben claro que é final do verán e tamén un pouco menos, pero na Navidad. As teas coa familia, se este ano toca coa túa ou coa miña, mercar os agasallos ou pasar máis tempo xuntos pode poñer a proba a paciencia de máis dun. A ver, porque a convivencia ao final acaba desgastando un pouco co paso do tempo. Pero curiosamente as estatísticas din que en Galicia, tras anos de subidas, neste final de 2025 os divorcios diminuíron máis dun 20%. No verán veñen as festas, non? Para cambiar de parexa é máis fácil. Para no inverno un pouco máis triste. Dende setembro rexistráronse 854 demandas entre separacións, divorcios e nulidades. Moitas menos que as 1077 do mesmo trimestre de 2024. Detrás desta baixada pode estar un mellor entendemento, os fillos ou as razóns económicas. Non sempre é doado empezar de novo cando hai unha hipoteca de por medio. E se lle sumamos o que custa o proceso, é como para pensalo. Eu non me vou divorciar. Pero por estes días xorden roces, escoitemos uns cantos consellos. Si un berre, outro cola. Hai que darlle espacio a outra persona e a outra persona ten que quedar a ti. E nada máis. E no meu caso foi así sempre. Respetarse mutuamente e nada máis. Eso é o máis importante. De verdade que si, o máis importante é o respeto. Bueno, cambiamos de tema porque no ensanche de Compostela hai un mozo de 23 anos que ten até